unha exposición ao uso. É unha exposición, sí, de pintura, hai cuadros colgados, pero tamén hai un obradoiro. E neste obradoiro, eu o que fago é coller obradoiro que teño en Córgomo ou que teño en Barcelona, que podría estar máis ou menos así, cheo de figuras, cheo de cuadros. Que pasa? Que nunha sala como é a Sala Banca ten suficiente espacio para colocar os cuadros ben colocados. Non teño todos os cuadros meus últimos que fixen, estou colocando, recollo os cuadros que teño en Córgomo e casi convirto a Sala Banca na miña casa. E baixei para aquí os cuadros que teño en Córgomo, coloqueinos, e fixen, veredes ali cando vallades que atoparades un obradoiro con as mesas, en donde a xente que lle apetezca, queira saber que é isto do papel maché, que é isto da pintura que eu fago, que é isto porque hai unha cousa que está moi relacionada co obradoiro que teño en Barcelona. O grupo Furafollas Agrupación Teatral de Barcelona, moitos anos estuvemos ensaiando no meu obradoiro. Ao final tuveron que marchar porque xa éramos tantos e eu tiño que pintar tamén. Entón, Furafollas está noutro espacio, pero está moi relacionada a pintura que eu fago ca narración oral e cas charlas, cas conversas que tiña cos compañeiros, falando de cuadros, falando de contos, falando de literatura. E a min esa sensación é o que busco tamén en Córgomo, crear esta relación cos veciños. O obradoiro de Córgomo é un sitio pechado, pero é no medio da rúa, é na Rúa das Oliveiras. Ali poño a mesa, ali poño a xente, que podan pasar os coches, pero ali é onde monto o obradoiro en Córgomo. Un pouco moi parecido ao que vai pasar na Sala Banca. Na Sala Banca, a xente que se queira apuntar a facer papel maché, que queira ter unhas nocións básicas, nestes días que poderemos estar ali, poderán facer, se queren, o básico do papel maché apréndese casi nunha hora, casi unha hora e media. É moi fácil de facelo, o papel maché é moi... O único que se necesita, non se necesitan cartas tampouco, un pouco de fariña, un pouco de auga, e xa está. O que necesitas é moitos kilos de paciencia, moita paciencia. E ter a meter na cabeza o concepto en construcción. Isto non hai que acabar hoxe, nin mañá, nin pasado mañá, nin o ano que ven. Isto estamos en construcción, e hai cousas que ao final van acabándose e outras que continúan en construcción. É sempre... Na pintura tamén pasa eso, está sempre en construcción, e nesta exposición vai se ver moi claro. Hai cuadros que están acabados, pero o tempo fai que estean en construcción.